o partido, que forxaron o aceiro das vosas vontades e das vosas intelixencias revolucionarias e da vosa lealdade á nación. O inimigo, España e o seu réxime monárquico e falsamente democrático, o capitalismo, cercounos con todos os efectivos do seu poder represivo e da súa argumentación ideolóxica e propagandística. O inimigo interno do pesimismo, do hipercriticismo esterilizador, do que en suma Soto chamaba a doenza das dúbidas, practicou galerías de desconcerto e no interior das nosas fileiras, galerías que foron restauradas. E aínda así, a FPG mantivose en pé debido á cualidade metálica dos homes e mulleres que integran o partido. E non fomos, non, un grupúsculo marxinal e sectario. Antes o contrario, a FPG produciu ideas, poemas, programas, accións de masa e manifestouse na práctica operaria e popular como elemento transformador da sociedade galega con éxitos que lle doen na carne aos nosos inimigos. Se nós non estivésemos na vanguarda como estamos, Galicia aínda sería máis fea, máis atrasada, máis pobre, máis miserável do que hoxe e, sobre todo, máis dependente do que hoxe. Vimos cair a URSS e laiámonos de tal desastre escuro. Vemos a China de Mao pervertir o comunismo de a extremos pavorosos. Pero nós estamos aquí, en Aldán, en Cangas, en Galicia, no Estado español que detestamos e no mundo a contemplar como os nosos camaradas de Nepal triunfan e lle aseguran ao proletariado internacionalista que a historia continúa, que a loita continúa. Nós estamos aquí e Cuba tamén está aquí. O Che está aquí agora, collido do ganchete de Moncho Reboiras, do mesmo xeito que na realidade histórica Alexandro Bóveda e Benigno Álvarez fixeron collidos do ganchete as eleccións da Fronte Popular en Ourense 1936. Un filósofo comunista francés de hoxe, Alain Badiou, un xenio do noso tempo, di que a humanidade coñeceu un Espartacus como signo da emancipación dos escravos fronte ao Imperio Romano, que outros consideran exemplo de cultura, e nós, o pé do monte do facho, de Donón, cifra do oprobio. Logo, o xénero humano fundou na Comuna de París o principio esperanza dun horizonte vermello e comunista. Lenin e a Revolución Soviética abriron unha era que rematou co afundimento do socialismo real infaustamente. E aquí estamos nós, nunha nova xeira, nunha idade de ferro, dispostos en Galicia, coa FPG e en todo o mundo, a traballar sen esmorecemento ningún por unha Galicia nosa, nova, popular e democrática, e por un planeta renovadamente socialista, independente, a nosa patria republicana, a nosa patria comunista, a nosa patria e o mundo. Esta é a misión que nos prescriben os tempos, ser profetas vermellos en tempos de ferro e tristes. A misión máis ingrata, a máis difícil, a que nos asumimos como propia e no desempeño da cal estamos sós, irremediablemente sós, como decía Mao Zedong, que están sempre en toda parte os revolucionarios. Fálavos un vello can de palleiro, un vello que gastou desde a adolescencia a hoxe a vida nos labores de resistir os principios que levo referidos. Son hoxe feliz e penso que todo o que fixen tivo sentido e de que cando eu estea morto o noso partido seguirá activo de ca o intre da victoria, porque non o esquezades nunca, ese día
está nalgún lugar e non lonxano do futuro. Camaradas, pola República Galega, viva Galicia, ceibe e comunista.